Ola, boas tardes. Hoxe entrevistaremos a Ángeles Saavedra, docente na Facultade de Informática da Coruña. Boas tardes. Boa tarde. Poderíanos falar un pouco sobre os seus primeiros anos, é dicir, onde naceu e onde se criou? Si, eu nacín en Boiro, que está nas Rías Baixas, na Ría de Arousa, e ali estudei ESB, estudei o bacharelato, e despois xa vin estudiar a Facultade de Informática aquí en Coruña, a carreira que daquela era primeiro a diplomatura en informática e despois a licenciatura en informática. Algún motivo especial que lle motivara para estudar a carreira? Si, xa daquela tiña paro cero a informática. Entón, como ademais non estaba moi alonxada dos meus intereses que xa daquela eran as matemáticas que me gustaban, pois entón, directa a Coruña. Entón non se arrepinte de habela escollido en algún aspecto? Se acaso ao longo do camiño, pois gustaríame ter aprendido algunhas outras cousas, estudado algunhas outras cousas, pero o tempo non dá para todo. Sí. Entón, a parte de docente, que outras salidas profesionales ten nesta carreira? O que demandan a maior parte das empresas son expertos e expertas en desenvolvemento de software, enxeñería do software. Aí é onde hai paro cero, agora tamén. De feito, as empresas están captando xa ao alumnado desde mesmo a partir do segundo curso, xa non os deixan nin acabar a titulación. Aí hai moitas tarefas que facer no desenvolvemento do software, hai desde análise, deseño e despois programación, que é o que máis pode soar que se fai en informática. Encontrou algunha dificultade só polo feito de ser muller, tanto no sector onde estudou como despois para ascender a un cargo de máis importancia? Non vivín ninguna dificultade directa, pero o certo é que non é nada natural que, sendo a vida 50% homes e 50% mulleres, chegues aquí e haxa predominantemente homes. Entón, queiras que non faiche sentir de vez en cando fora de lugar. Entón, hai dificultades que veñen implícitas neso, simplemente, non? Despois, canto a cargos, a oferta de cargos veu cando xa a certa idade e cando xa tiña nenos. Entón, aí sí que tiven que decir que non, porque non me vía capaz de levar todo, tanto a crianza como as exixencias de un posto de responsabilidade. Podes nos contar un pouco brevemente como foi a túa primeira experiencia laboral relacionada coa informática? Eu fixe unha incursión moi pequena na empresa, traballando en desenvolvemento de software. Inmediatamente, a que é coordinadora do meu grupo de investigación, ofreceu ao alumnado de quinto de carreira de licenciatura, que é onde eu estaba, o facer unha tesina de licenciatura que se chamaba daquela o proxecto de fin de carreira da licenciatura, non? O ámbito en que tiña que desenvolver ese proxecto era a literatura emblemática, literatura do século de ouro español. Entón, atraeume enormemente o tema, porque o que víamos durante a carreira era máis empresa, máis gestión empresarial, entón o tema era super fresco, super atraente para mí. Entón, fixen o proxecto, daquela levoume a facer outros novos proxectos, daquela levoume a facer o doutoramento, e daquela levoume a conseguir unha praza na universidade que darme xa. Actualmente, como xa dixemos antes, traballa aquí na Universidade de Docente. Recomendaríalle a calquera persona o seu traballo? As persoas que lles guste afrontar retos cada día, que non lles guste o traballo rutineiro, que teñan gañas de cambiar as cousas, sí. Xa falamos antes de que cando chegaches non había casi mulleres aquí. Hoxe, a día de hoxe, xa pasado un tempo, traballas con algunha muller? Pasado o tempo, a licenciatura en informática converteuse en enxeñaría en informática. Nese cambio de nomenclatura simplemente porque o plan de estudos seguiu prácticamente igual, o número de mulleres descendeu todavía máis. Co grado non mellorou moito, quizás sensiblemente, pero non mellorou moito co grado en informática, en enxeñaría informática. Entón, se xa non temos alumnas, menos mulleres chegan a
logo traballar, e menos chegan a ser profesoras, bueno, pero doutoramento, menos chegan a ser profesoras, e menos chegan a ser, bueno, xa catedráticas hai nas contadas na nosa área. Entón, aínda así, no meu grupo, somos 5 mulleres. A proporción non é tampouco elevada, somos 5 de 15 profesores. O que si a nosa coordinadora, a catedrática, é unha muller. Seguindo un pouco o fío, falando desto, podes un pouco explicar en que consiste o teu día a día? Si, o traballo dos profesores na universidade, bueno, pois temos que facer por un lado tarefas docentes, temos que dar as clases, temos que avaliar, temos tutorías, temos traballos de fin de grau, pero tamén facemos investigación. Tratamos de dar solución a problemas que todavía non a teñen ou que a que teñen non é satisfactoria. E esas solucións, pois, publicámolas en congresos, en revistas, tratando de especificar moi ben como estaba o estado da cuestión, definir moi ben cal é a nosa aportación e, ademais, dar probas de que a nosa aportación funciona e realmente fai o que decimos que fai, non? E despois, por outro lado, os resultados de investigación e os coñecementos que temos, pois tratamos de aplicalos, chamándose eso transferencia, tratamos de aplicalos ás empresas do noso sector e á sociedade en xeral, non? Facendo, pois, mesmo desenvolvementos de software, por exemplo, que resolvan problemas concretos das empresas e que sexan innovadores e que, eso mesmo, usen resultados de investigación propios ou do estado da cuestión. Entón facemos esas tres cousas, dependendo da época do ano ou mesmo do día da semana, pois os porcentaxes son diferentes. Cando temos moitas clases durante un día, pois ese día dedicamos á docencia. Sí. Falando un pouco das investigacións, de que traballo estás máis orgulloso sempre, claro, conforme a vida laboral, e por qué? Gústame todo, porque gústame que o alumnado non perda a motivación coa que chega ás aulas, gústame tamén resolver problemas, non? Que en principio non sei de solución, pero realmente co que máis disfruto é cando podo comprobar, non sempre, que os desenvolvementos de software que facemos realmente están sendo de utilidade para alguén, para unha empresa, para a sociedade, para alguén. Dentro deses desenvolvementos, o que máis me gusta son os relacionados coas humanidades digitais, coa cultura, sobre todo coa cultura galega, a Biblioteca Virtual Galega, os xogos educativos que desenvolvimos para a Asociación Sociopedagóxica Galega, un Trivial Online, un Scrabble Online. Bueno, vamos a pasar un pouco agora ao ámbito da vida personal. Na actualidade vive aquí en Coruña ou vive en Coruña. Está casada, ten fillos? Pois teño 2 fillos de 6 e 3 anos e convivo coa miña parella, que é o pai dos meus fillos, pero sen estar casado. Sí. A parte, bueno, do ámbito informático, ten algunha outra afición? Sí. Nada en concreto. Gústame pasar tempo coa familia, coas amizades, gústame todo o que teña que ver con actividades ao aire libre, camiñar, sendeirismo, andar en bici, esquiar no inverno, disfrutar do sol e da praia no verán, ler cando non toca estar na casa. É unha tarefa difícil conciliar o traballo laboral coa vida persoal? Cando eu empecé a preocuparme por a conciliación foi cando naceron os meus fillos. Teño un traballo que é privilexiado, porque hai tarefas que non teño que facer nun sitio concreto nun momento do día concreto, entón teño flexibilidade. Ademais, teño axuda profesional para as tarefas duras da casa, e máis teño a miña nai que vive con nos durante os 5 días laborais da semana para axudar no cuidado dos nenos. E ainda así, cada día son malabarismos un tras outro para organizar os dous ámbitos. Si, penso que as mulleres teñen algo máis complicado isto de un pouco... Na miña experiencia propia, creo que en xeral, nos primeiros anos da crianza, creo que se ven máis afectadas as mulleres, toquelles máis as mulleres. Despois, nos seguintes anos, debería ser completamente par, mesmo aos pais, non? Os homes deberían aí compensar o esforzo inicial que é a adaptación
facemos as mulleres ao inicio. Faláchenos antes dos proxectos de investigación que tiñades. Podenos falar un pouco máis sobre algún proxecto que para ti fora importante? Eu traballo desde que entrei no laboratorio de bases de datos, que así se chama o meu grupo de investigación. Traballo en proxectos de humanidades digitais. Hai moito traballo que fixemos para a industria cultural galega. Fixemos unha plataforma de distribución de contidos digitais para a Asociación Galega de Editores. Traballamos, como che dixen, para a Asociación Pedagóxica Galega, facendo diferentes xogos educativos. Desenvolvimos a Biblioteca Virtual Galega, que é unha enciclopedia de literatura galega de todos os tempos, que está accesible desde 2002, cando non había redes sociais. Desenvolvimos unha maneira de que os autores se puderan comunicar co seu público lector, xa de aquela. A biblioteca sigue funcionando hoxe en día, está gritando por unha reenxeñaría, que imos abordar probablemente pronto, pero sigue en funcionamento. Tamén traballamos para a Real Academia Galega, facendo a hemeroteca virtual, de revistas do século XIX. En xeral, todos estes temas que foi nos que eu máis traballei son os que máis me motivan. Por estos bastantes, un número bastante elevado de proxectos, recibiu alguna vez un premio, un recoñecemento especial? Non, creo que o recoñecemento é que despois de, por exemplo, a Biblioteca Virtual Galega, despois de tantos anos en liña, siga funcionando e sexa ser de utilidade para ler. Pues estuvemos antes por aquí e vimos que o número de mulleres seguía sendo bastante baixo. Sí. Ti que, bueno, estás aquí bastantes veces, cal é a tua opinión? Por que pensas que pasa isto? Sí. Pois, en xeral, a informática ten un hándicap que é que a visión que ten dela a sociedade, non toda, que nos ven dada polas series de televisión de informáticos, frikis todos, non? Isto alonxa as mulleres, desde logo, e aos homes tamén alonxaos, non? Porque non é coñecido o que se fai en informática. Creo que ese é o punto máis grave que temos, non? Loitamos desde dentro por visibilizar a nosa profesión para facela tan atractiva como realmente é. Fálase moito agora tamén do empoderamento das mulleres no ámbito da informática. Vostede que, bueno, vive desde dentro, cal é a súa apreciación? Claro, é como un círculo vicioso, ademais aplastante, non? Porque entran poucas alumnas e cada vez que vamos subindo máis na promoción, non? Poucas fan o doutoramento, poucas chegan a ser profesoras, poucas menos chegan a ser catedráticas, poucos menos chegan a ter postos de responsabilidade na universidade. Entón, tamén as que queren entrar, que botan unha ollada ao panorama, ao ver que o número tan baixo de mulleres que hai, mesmo poderían chegar a pensar esta carreira non é para informática, non? Entón é un círculo vicioso que nos está matando. Ten o tivo tamén na súa época de estudiante ou agora algunha referente feminina neste ámbito? Neste ou en calquer ámbito en xeral? Iba a dicir, non podo decir ninguna muller célebre que tuvera sempre na cabeza, pero sí me impresionaron sempre todas as mulleres que coñecín ao longo da miña vida, non? Por a súa capacidade de traballo, por a súa inteligencia e por a súa maneira de afrontar a vida, non? Teño que decir, pois, para empezar, a miña nai ou miña avoa, que unha por ser nai solteira e outra por ter ao marido pois fora traballando, pois levaron unha vida a elas, non? E despois profesionalmente a miña directora de grupo. Seguindo un pouco co tema das mulleres na informática, como se tuvera algunha muller que está dudando sobre se entrar ou non, como a motivaría para entrar nesta área? Pois, se acaso revelándolle que nos últimos tempos o que está demostrado que se necesita nas empresas no ámbito do desenvolvemento de software son cualidades coas que as mulleres se van a sentir moi identificadas, porque son as intelixencias emocionais, son
a capacidade de traballo en grupo, a capacidade de liderado, a creatividade, a empatía, e mesmo dentro das técnicas, das capacidades técnicas que se requiren, non só está a programación, o de teclear un programa, sino tamén está o análise, está o deseño, que son tamén o mellor cualidades coas que as mulleres se ven máis identificadas. Sí, hai cualidades que, ainda que non se relacionan moito con este ámbito, sí que son necesarias, non? Imprescindibles. Sí. Imprescindibles. Bueno, moitas gracias e encantado. Grazas a vos. Encantado pola entrevista, moi interesante. Bueno. Até cando que irades.